Poucas novidades no equipo que acompañará a Miguel Anxo Fernández Lores na busca do seu 7º mandato como alcalde de Pontevedra. O BNG presentou a súa lista pro 28 de maio na cidade. É un grupo plural, variado, conformado por persoas con experiencia contrastada, solvencia, con formación e capacidade de xestión para que Pontevedra siga avanzando. Comprometida toda a candidatura con Pontevedra, que lle queren tamén a Pontevedra. Actualmente os nacionalistas teñen 11 concelleiros, así nos primeiros 11 postos só hai unha cara nova. María Xosé Villeira, coñecida polo seu traballo á fronte da Asociación de Veciños San Bieito de Lérez, substitúe a edil de Parroquias Pilar Comesaña, que pasa a ocupar o último posto. Cando me puxen a elaborar a lista, que xa hai algún tempo, púxome unha condición, só unha condición, non? E é que todas as persoas que me acompañaran tiñan que ter ou tiña que verlles claramente nos ollos a paixón, o amor e a ilusión que eu teño por Pontevedra. Tamén hai cambios nos primeiros postos. Eva Villaverde, concelleira de Protección Cidadá, pasa do terceiro de 2019 ao segundo no lugar de Anabel Gulías. Gulías, pola súa banda, será número 3. Sabemos que esta campaña vai a ser unha campaña difícil, pero todos os que estamos aquí confiamos nas nosas posibilidades, porque o que se está xogando nesta campaña electoral é avanzar, avanzar e avanzar, ou a volta atrás á Pontevedra rancia, casposa e clasista do Partido Popular dos anos 80 e 90. César Mosquera e Demetrio Gómez son o cuarto e o quinto nome da lista, mentres que Carme da Silva, Raimundo González, María Xosé Villeira, Xaquín Moreda, Carme Fouces e Alberto Ubiña ocupan por este orde os postos dende o 6 ata o 11.